Ribadumia presume de herdanza e tradición, dous elementos que están ben presentes na Festa do Pan. A cita será o día 10 de agosto na Carballeira e celebrarase unha auténtica romaría. A tarde comezará ás 5 coa recollida das receitas que participarán no concurso de postres e empanadas de millo. Haberá actividades e espectáculos para a cativada ata as 8:30 da tarde, cando está prevista a saída cara aos muiños do Batán. Aquí, como cada ano, realizarase unha recreación da moenda do millo para poñer en valor esta tradición. Para nós é moi importante porque de alguma maneira pois ven a recordar pois todos estes anos que os nosos pais, os nosos avós, pois de alguma maneira era a fonte de alimentación e ao mesmo tempo a fonte de riqueza, permitía ese movimento económico, e de aí que estén ao longo de todo o recorrido pois da variante espiritual e da ruta da Pedra da Auga, pois que estén pois distintos muiños que eran eso, que servían precisamente para darlle soporte á alimentación e ese movimento económico. Xa de volta na Carballeira, ás 10 está prevista a entrega de premios ás receitas gañadoras dos concursos. Ademais, comezará a degustación e a cea de confraternidade, cun menú a prezos populares. A venta do pan e ovos fritos, pois mantemos os precios populares, moi populares, igual que o ano pasado, de 2 euros, e o viño tinto do Salnés sería a botella pois a 2,50 euros. Hai papas de fariña milla ou chulas a 1 euro. Eu fago as papas porque cando era pequeniña cominas moitismo, porque había moita fame, e cando íbamos a casa da miña abuela, eu era pequeniña, pero sabía como os facía. Despois xa facía a pobre de miña nai, e agora sigo as facendo eu, porque na miña casa tamén nos gustan a todos. E xa que me falaron aquí de que se viña a fazer as papas, sin problema ningún. Dende o Concello destacan a aposta que realizan por este evento, que cada ano colle máis pulo. Non en van, na pasada edición pasaron pola Carballeira ao redor de 1.200 persoas. Agora o Goberno local traballa arreo para que sexa recoñecida a Festa de Interese Turístico de Galicia. Para o ano é posible, moi posible, xa que teñamos ese certificado de calidade de festa de interés turístico de Galicia. Estamos a traballar con ele, de feito, nestes momentos estamos a presentar distinta documentación ante a administración competente para que esta festa sexa de interés turístico de Galicia. Castro insistiu na importancia de citas como a Festa do Pan para promover a imaxe de Ribadumia, poñendo en valor elementos como a ruta da Pedra da Auga ou a variante espiritual.